todos creemos, ou calquer produtor de calquer nación, de calquer rexión, de calquer comarca, de calquer zona, creemos que o noso producto é o mellor. E fanse cousas para protexelo, non? Indicacións xeográficas protegidas, denominacións de orixen, e cando non é posible ou non é factible legalmente, pois marcas de calidade. Esa necesidade de protexelo é maior cando o produto que se produce é deficitario. E hai países limítrofes onde ese produto é excedentario e entra aquí, non? Bueno, nesa situación está o leite. E o leite en Galicia é moi importante. Producimos casi 3 millóns de toneladas, producimos o 40% do leite que se produce en España, o leite é o 55%, representa o 55% da producción final agraria de Galicia, ten 7.000 explotacións, están baixando, acaban de perderse 300 este ano, é moi importante o leite en Galicia. É moi importante no aspecto socioeconómico, non? E a nós preocupábanos, a un grupo de gandeiros, preocupábanos, en realidad non son gandeiro, pero foi de alguna maneira quen xuntou ese grupo de gandeiros ás explotacións máis innovadoras de Galicia, e preocupábanos basicamente tres cousas. Un descenso do 28% no consumo de leite nos últimos 20 anos, a valorización do precio do leite. Pensade que neste ano o aumento da marca blanca é dun 14%, e unha terceira cousa que eran que máis dun 25% dos consumidores referían que sentían molestias digestivas e, sin embargo, únicamente había un 5% que eran intolerantes á lactosa. Bueno, nesa situación, esta xente decidiu encarar un proxecto. Un proxecto novo e distinto. Un proxecto que se chamou Leite Noso, que naceu no ano 2016 e que integra eso, as explotacións máis innovadoras da provincia da Coruña e da provincia de Lugo. Estas explotacións tentábanse superar nunha primeira etapa ou intentar incidir nas dos primeiros apartados, é dicir, no descenso do consumo do leite e na banalización do precio do leite. Pensade que no ano 2016 había unha crisis brutal do sector lácteo, donde prácticamente os precios estaba todo o mundo producindo a pérdidas. Por nese contexto, esta xente, que son granxas que estaban ben consideradas e que estaban traballando con empresas importantes, deciden crear esa empresa. E esa empresa deciden crear de forma oculta, porque realmente o proxecto ocultaba un proxecto máis importante ao que se chegou despois no 2020, que vos contarei. Na primeira etapa de Leite Noso, compra dúas marcas, ou faise con dúas marcas, con Deleite e con Mu. E fai algunhas cousas que non se facían naquele momento, como é facer por primeira vez un contrato anual. É dicir, os contratos que existían eran contratos por 3 meses, por 2 meses, que impedían que as explotacións pudesen afrontar con certa seguridade o seu futuro, non? Por primeira vez fanse contratos a un ano e se empeza a traballar en sacar un leite inicialmente como marca das que se denominan regionales, é dicir, marcas que van a estar exclusivamente na comunidade autónoma. Cómprase a marca de leite porque había sido unha marca que no seu día había tido certa importancia e hoxe, para entrar nun lineal que está petado de leite, é dicir, calquer cadena de distribución vaixe decir, mira, leite temos de sobra. E se non vas con algo distinto, algo diferencial, pois evidentemente non te van a coller. Nos queríamos colocar a marca de leite e conseguímolo pois, con un feito diferencial, que era leite que se vendía ou que chegaba directamente ao consumidor. É dicir, sin pasar antes por o tamiz dunha industria, senón que era o propio gandeiro que vendía directamente ao consumidor, o que comercializaba a súa leite. Salimos ao mercado con un cartón e na nosa inexperiencia salimos co cartón íntegramente en galego. Digo inexperiencia porque foi algo que non se planteou naquele momento.
decir, salíamos en galego, porque era a lengua que se falaba nas reunións dos propietarios da marca, porque era a lengua que se falaba nos consellos de dirección. Non, nadie se planteou que tiña que salir ninguna outra marca. Pero a situación naquel momento, no ano 2016, era distinta no sector lácteo, ou polo menos na comercialización. É dicir, as marcas que existían en aquel momento, ninguna tiña cartón en galego íntegramente. É dicir, tiñan cartón algunhas, por un lado en galego e noutro en español. Nos creo que fomos os primeiros en facer en galego. Que tampouco significaba nada. É dicir, hai outras marcas máis pequenas de ámbito regional que incluso se reivindican como producto de proximidade ou pequenas empresas que fabrican yogur de forma artesanal que comunican e teñen toda a súa etiquetaxe en castelán e, sin embargo, son capaces de que o consumidor perciba que é un leite de aquí e que é un leite próximo. Non? O resto das marcas utilizaban para identificarse como galegos unha marca galega de calidade que se había creado no ano 2011, que era galega 100%. O de galega quero pensar que o puxeron por marca e non por leite pensando que era galego. Non? Quero pensar que se puxo porque é marca de calidade. Bueno, creas esa marca galega de calidade, esa marca galega que identifica bueno, as explotacións que están inscritas no rexistro de calidade diferenciada. O sea, non solamente acredita ese selo que o leite é producido e transformado en Galicia, sino que ademais pois ten uns requisitos de sanitarios que cumplen as explotacións. Non? Bueno, a maioría das marcas facían o así. Non se vos fixades, no primeiro cartón non lle puxemos o sello galega 100%, porque nos creíamos que se identificaba de sobra con aquelo de leite 100% noso, que aquelo identificaba suficientemente. Bueno, non era así, é dicir, ao pouco tempo as propias cadeas de distribución, sobre todo as estranxeiras, as francesas, pois nos pediron que convinha meterlo en galega 100% e metémolo en galega 100%. Pero bueno, a cousa foi chamativa, tan chamativa debido ser que foi o meu primeiro coñecemento que tuve en que a coordinadora que organiza este evento. Porque xa, nos salimos en abril do ano 2016 e alá por mayo, non sei como, un tal Nel Vidal Barral convocounos a un curso de verán que celebraba en Ourense, en Carballo, donde se falaba precisamente de traballar ca lingua nas empresas e estaba ali, pues, creo que era R e non sei se o Grupo LAR e NOS, creo que era. Non? Hombre, demostra que certa atención por parte da coordinadora do que pasa en Galicia no tema da lingua debe haber, porque o mes de non salir se nos estaban convocando a que participásemos nunha reunión. E bueno, aquilo chamounos bastante a atención, porque nos, de feito, habíamoslo, e díxenos así, é dicir, salimos en galego porque non se nos planteou en ningún momento que tiñamos que salir en ninguna outra lingua. Non? Bueno, o resto das marcas continuaron con galega 100%, nos tamén, e continuamos, evidentemente, e ao pouco tempo, quizás por casualidade, o resto das marcas tamén empezaron a etiquetar en galego, por lo menos as que son marcas regionales. Bueno, agora, desde o ano 2018, é obrigatorio identificar o orixe do leite. É dicir, ten que figurar no cartón por unha disposición reglamentaria que obliga a decir en que país ou en que estado da Unión Europea se produce e despois ti podes identificar se queres dentro de eso o teu territorio para decir onde se produce. Pero eso antes non era así. Non? Bueno, durante 4 anos, pensamos que íbamos a facelo antes, durante 4 anos continuamos traballando no desarrollo desta marca, implantando a sola na comunidade autónoma galega, pero internamente traballando noutro proxecto que era aquel que nos había levado inicialmente a esta historia, que era intentar
facer algo porque eses consumidores que lle senta mal o leite e que non son intolerantes á lactosa, volvan a consumirlo. E para iso fixemos, ou fixeron, como leva facendo desde fai moitísimo tempo o sector productor en Galicia, que é verdadeiramente o máis dinámico dentro do sector leiteiro, o que fixo todos os esforzos, se me están parando, falta un montón. Digo que foi a que fixo os grandes esforzos, é dicir, o que comprou cota Pazqué para producir, o que fixo inversións, o que se formou, é dicir, temos un sector productor absolutamente modélico. E dentro dese sector productor, as granxas que forman parte de leite fixeron un esforzo enorme, que foi cambiar toda a súa cabaña para introducir vacas a dous e producir un leite absolutamente diferenciado. E somos a primeira marca no Estado, por suposto en Galicia, pero no Estado, e somos, creo que tamén a primeira en Europa, en producir leite a dous. Que é unha cousa bastante novedosa. Alguns de vos supoño que xa o coñeceredes, é un leite que procede de vacas a dous, é dicir, que está libre de betacaseína a un. E isto consíguese de forma natural, é dicir, seleccionando naturalmente as vacas. Originariamente, os mamíferos non producían un leite con betacaseína 1. A leite materna non ten betacaseína 1 e ningún leite de ningún mamífero, ovella, cabra, búfala, ningún ten betacaseína 1. Houve unha mutación xenética fai un montón de anos que produciu que as vacas empezasen a producir leite con betacaseína 1. E parecer, os estudios demostran que esa betacaseína, cando menos, produce molestias digestivas, por decir, hinchazón, e produce ese rechazo ao leite. De leite pasou, polo tanto, no ano 2020 a ser solamente leite a dous, a única que existe no Estado. A mellor leite posible. Bueno, esta é unha cuña publicitaria que meto no medio, non? Por que a leite máis posible? Porque é máis saludable, está demostrado, porque ten mellor sabor natural, porque ten máis calidade e porque é moito máis digerible. É difícil chegar ao consumidor explicar isto. Moi difícil, porque é un mensaxe que se o explicas a calquera boca a boca, pois é fácil, pero comunicar todo isto en publicidade é complicado. E entonces asaltounos por primeira vez a dúda, porque a nosa vontade era salir con este produto que é innovador, revolucionario, a venderlo fora do Estado. E entón, asaltounos por primeira vez a dúda, é dicir, temos que etiquetar en galego ou temos que etiquetar en castelán? E resolveuse rápido. Fixamos a campaña, xa lanzamos a campaña publicitaria. Bueno, isto de Siri é anterior a Moraima. É dicir, non pensé del bosque e yo copiamos a nena. É dicir, e ademais é dun publicista reconocido que se chama Toni Segarra e, por tanto, non foi copiado. Bueno, fixo a campaña publicitaria íntegra en galego e os anuncios tamén en galego. E incluso os anuncios que están salindo en revistas dedicadas á cadena de distribución no resto do Estado tamén van en galego en o mesmo sentido. Como isto é mensaxe de que a leite a dous tiñamos que explicarla no cartón, era esa a razón pola que xurdía a dúda de se o tiñamos que facer en galego, porque cando un axente de Madrid vira o cartón, ibo a entender, ibo a valorar, etc. Bueno, fixos unha redacción para que o entendera incluso a alguén fora de Galicia e explícase en galego, e comunícase en galego e está colocado nos lineais fora de Galicia en galego. No outro lado, exactamente igual. Creo que as palabras, creo que as entende, creo que as pode entender calquera, e creo que sirve para poñer en valor un produto que é diferenciado, que é galego e do que nos sentimos tremendamente orgullosos. Tremendamente orgullosos porque levamos moito tempo traballando nel de forma
de forma silenciosa y para intentar sacar un producto absolutamente diferente. Y creo que un oso compromiso con la cultura, que creo que veníamos demostrando desde que nacemos, es decir, os dos meses de nacer, ou o mes de nacer, estábamos creando o Festival do Leite, porque este é un país onde había 185 festas gastronómicas, pero resulta que o produto que máis beneficio económico produce para a comunidade autónoma non tiña o seu festival. Había festa do champiñón en órdenes que non hai champiñón, pero non había Festival do Leite, que é un concello realmente productor de leite. Bueno, fixemos o primeiro festival, algún de vos supoño que estaría, no primeiro en Santiago, Lois Pérez incluso estuvo no de Lugo, porque me acaba de decir, e é un festival itinerante, que logo se fixo en Pontevedra e que quedou suspendido, pois pola pandemia, como a todo, ¿no? E que este ano, como xa o Xacobeo fixo todos os festivales que se podían facer a máis máis, este ano suspendémoslo tamén. O ano que ven, cando non haxa Xacobeo, volveremos a facer o festival. Bueno, pero non só no ámbito musical, eu creo que nos vistes patrocinando desde películas, é dicir, pues, non sei, Eroski Paraíso, Malancolía, Ons, series de televisión, teatro, é dicir, chegamos con incluso patrocinando unha xira de teatro infantil por concellos onde habitualmente non chega o teatro, unha xira de Talía con unha obra que era Bicos con Lingua, con bastante relación con tratando o tema da lingua con certo humor, patrocinando obras de teatro, sorteando libros, sortearemos tamén moi pronto o novo de Lois Pérez, que ganou o premio esta semana, enhorabuena, parabéns por elo, sorteando libros, patrocinando premios literarios, etc. É dicir, se estábamos preocupados pola cultura, se estábamos preocupados e orgullosos de ser galegos, lógicamente creo que tiñamos a obligación de salir con un envase que todos os días este encima da mesa, donde hai nenos, e que non só vexan que o produto que teñen é bo, sino que ademais é galego e que a empresa que o fai comunica e vai a comunicar sempre en galego.